Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón Yesclip para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, soluciónao con Fertimón Yesclip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Ridomil Gold Combi. Funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Vén formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. Seguen a darse en Rías Baixas as condicións climatolóxicas propicias para a aparición do mildiu nas vides. Os técnicos insisten en que aínda non se atoparon manchas de aceite nos brotes, pero entenden que algúns viticultores comezarán xa a tratar de xeito preventivo. O final da semana quedará de novo pasado por auga, co que de tratar ante posibles ataques, o consello é aplicar materias de tipo sistémico e penetrantes. Ahora mismo eu creo que un produto sistémico é o máis recomendable. Non olvidar o oidio tamén, aplicar azufres e un mojante si cabe para aqueles brotes máis pequenos que aínda non tenga, aínda non se queda a herida adherido o que é o produto fitosanitario. Entonces, con esas tres cousiñas, un mojante, un azufre e un sistémico, creo que é suficiente para cubrirnos durante estes 10 días, é suficiente. Polo de agora o oidio non está a ter repercusión destacada, pero sería interesante combinar as materias nunha planificación preventiva. Non é que o oidio teña unha repercusión moi grande, pero bueno, sí que tamén hai que intentar pois proteger a viña sobre eso. Ao mesmo tempo, o propio azufre tamén axuda un poquiño aos ácaros a que non se concentren tanto, o cual, pois, de algún xeito, pois, apalía un pouquiño tamén se en un lado hai ácaros. A brotación continúa evolucionando de xeito satisfactorio malia comezar este ano con certo atraso, pero pouco a pouco vaise igualando á campaña anterior. Así que a maiores de controlar o crecemento dos verdes, os viticultores poden ir realizando labores como a retirada de chupóns ou acondicionamentos de solo. Con respecto ao suelo, pois bueno, un pouco de limpieza, de desbrozado, é suficiente. Sí que tamén se pode empezar a sacar xa algún chupón que xa vemos por aí en esos troncos, pois bueno, cara ás aplicacións e o mildio, pois sería interesante xa ir sacando eses chupóns para que non teña incidencia de mildio, pois que sempre, canto máis cerca do suelo, ten máis riesgo de mildio, polo tanto, eso, tamén facerse a tarea despois das aplicacións de sacar os chupóns todos dos troncos. En canto ás tarefas de abonado, deberían estar rematadas, salvo aportes puntuais de nutrientes que a vide precise nestes momentos. Preto de 300 persoas, entre viticultores, directivos de cooperativas e técnicos especializados, participaron na primeira xornada de agricultura sostible en viñedo que se celebrou a pasada semana en Cambados. Promovida por Delagro, Forvi e as adegas Condes de Albarei, Martín Codax e Paco Elola. A cita tiña como fin afondar na nova lexislación sobre o uso sostible de produtos fitosanitarios e aportar aos asistentes claves para aplicar as materias de xeito seguro, tanto pro produtor como pro medio ambiente e o consumidor. Tenemos una normativa muy estricta a nivel europeo que pone unos estándares en esta línea que tú acabas de decir, no solo la parte de ser eficiente en los tratamientos, sino también de un respeto hacia el medio ambiente y un respeto hacia el aplicador y también el consumidor. Desde esta perspectiva, Syngenta es una empresa líder y exigente a más de esta normativa, y los productos que sacamos al mercado al final son productos cada vez más específicos de las enfermedades y plagas que aparecen en nuestra agricultura, basándose en estos principios, en la seguridad del aplicador, la seguridad del consumidor y siendo muy consciente de ese respeto al medio ambiente. Como explicou Francisco García na súa intervención, os laboratorios que compoñen fitosanitarios traballan para configurar produtos cada vez máis efectivos e respetuosos co medio, pero para que a súa efectividade sexa óptima é imprescindible que os aplicadores sigan as recomendacións que se indican nos envases. Muy importante seguir siempre las recomendaciones del producto. En la etiqueta aparecen esas recomendaciones y esas recomendaciones tienen una base no solo legal sino científica, que lo que viene es a corroborar la seguridad para las personas a la hora de consumir esos productos. Eso nos va a hacer que el seguir la etiqueta y los plazos de seguridad podamos afirmar con rotundidad que no va a haber ningún tipo de problema para los consumidores, al igual que seguir las recomendaciones que dice para el aplicador, que es importante para no tener ningún tipo de accidente o incidente al respecto. Respecto ás normas de aplicación e ás doses recomendadas, non só por facilitar á planta a cantidade de produto que precisa, senón tamén para evitar que as vides acaben xerando posibles resistencias ás materias activas. El echar más dosis solo nos va a dar ¿qué problemas? Un problema es el económico, los productos valen dinero, el echar más dosis nos va a costar más el tratamiento. El segundo de los problemas es que podemos estar por una mala práctica contaminando el medio ambiente, no tenemos por qué estar echando más productos de los que debemos. Y el tercer problema importante es que podemos acabar teniendo una problemática de resistencia de las plagas y las enfermedades. Ademais das recomendacións incluídas no produto, é fundamental consultar os técnicos de campo para planificar un plan de protección da vide acorde ás necesidades e circunstancias da parcela. De non telos a man, existen unhas guías de xestión integrada de pragas elaboradas polas comunidades autónomas co aval do Ministerio de Agricultura que poden orientar ao viticultor. La figura de los técnicos toma protagonismo con esta legislación. Y hay otra figura, cuando no haya disponibilidad de técnicos, pues se han creado unas guías de gestión integrada de plagas, avaladas por el Ministerio de Agricultura y las comunidades autónomas, que han sido las que la han elaborado con expertos científicos en cada uno de los cultivos, y lo que nos tiene que hacer es guiar en conocer esas plagas, esas enfermedades y cómo dar respuesta a dichas problemáticas. Tan importante como respectar as doses recomendadas é realizar unha correcta aplicación dos produtos en campo. A esta cuestión dedicouse tamén unha parte da xornada. Eleuterio Málaga, xefe de expertos de Syngenta, incidiu na importancia de dispoñer dunha maquinaria ben calibrada, poñendo especial atención a pezas clave como manómetros, boquillas ou os circuitos de presión polos que circula o produto. Si yo necesito poner 200 gramos de activo por hectárea, lo que tengo que ponerlo es donde se produce el daño, en la plaga o en la enfermedad. En este caso, en el viñedo estamos hablando en la hoja, con lo cual lo que tengo que hacer es posicionar la cantidad adecuada y que no haya escorrentía, que no haya deriva que se vaya al aire o que haya demasiadas gotas muy grandes que luego se produzcan escorrentía y caigan al suelo y contaminen. Entonces, en cierto modo, el ejemplo es muy claro el que tú has puesto, dosificar lo mejor posible para que las cosas, lo hacerlo. bien y que no haya ningún problema de derivas, como decía antes, y sobre todo, importante, económicamente. Vamos a dar justo lo justo, sin necesidad de tirar más, ni contaminar, ni hacer nada en exceso. Esta primeira xornada concluíu cunha presentación aos asistentes do catálogo de produtos que Syngenta ofrece para os tratamentos de horta e viña. Hugo Soares, xefe de funxicidas da empresa, incidiu en pragas da vide que están a piques de eclosionar, como mildiu e oídio, recomendando apostar sempre pola prevención para lograr unhas producións sostibles. Yo diría siempre que en caso de enfermedades hay que ir por delante. Es verdad que no queremos tratar más que lo necesario, pero tampoco podemos ir ya con la enfermedad en nuestro... Sí, claro, entonces hay que ir por delante. Necesitamos hacer la aplicación, bueno, si vamos, mira, esto se me va a poner a llover, yo ya no trato desde, yo qué sé, depende del producto, a 10, 12 días, pues necesito hacer otro tratamiento. Si no, pues el tiempo va muy bueno, está muy seco, sería raro aquí en Galicia, por desgracia. Bueno, cada año es como es, ¿no? Entonces yo puedo ampliar un poquito más, pero siempre ir por delante de la enfermedad, no esperar que ya, bueno, ya tengo aquí el síntoma, ya tengo el mildio, pues voy a hacer mi aplicación. No, eso ya puede ser tarde, ¿no? Sabemos que es una enfermedad complicada. El oidio, aunque sea más de alguna forma se puede decir, bueno, es más fácil de controlar, nos equivocamos. Los daños que trae al final de podredumbres son muy significativos, con lo cual hay que tratar también para todo esto. O sea, que yo diría siempre que aquí un pouco preventivos, non? Sí, vamos. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun funxicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o oídio e os posibles ataques de acariose. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. A adega de Rías Baixas Pazo de Señoráns celebrou esta semana os 25 anos de saída ao mercado do seu primeiro albariño. Cunha cata de algunhas das anadas máis salientables da adega e un xantar, Marisol Bueno e todo o equipo de Pazo de Señoráns quixeron compartir este aniversario con aquelas persoas que lles acompañaron neste cuarto de século, traballando man con man para chegar aos mercados máis selectos. Cuando pensamos en hacer algo, pues pensamos en que se podía hacer de una manera muy formal, invitando a autoridades, pero hemos decidido que no, que tiene que ser una fiesta, tiene que ser para compartir nosotros con aquellas personas que nos han ayudado a hacer este recorrido durante estos 25 años, que son pues la prensa, nuestros distribuidores y sobre todo los restaurantes que han confiado en nosotros, que han trabajado nuestro vino, que han sido nuestro nexo de unión entre la filosofía de la bodega y el consumidor final. Corría o ano 1979 cando Marisol Bueno e o seu marido Javier Mareque adquirían este pazo situado en Meis. O ano seguinte plantaban as súas primeiras viñas, converténdose en viticultores, e no 89 en adegueiros. O primeiro viño elaborado por Pazo de Señoráns saía ao mercado no ano 90, de aí a celebración agora destes 25 anos. Nosotros siempre hemos trabajado por la calidad y con la confianza absoluta en nuestra variedad y siempre respetándola. Yo desde que era presidenta del Consejo, desde que me metí en este mundo, siempre he visto y viajando por ahí que el albariño es una de las grandes variedades del mundo. Yo creo que somos capaces de hacer vino a la altura de cualquier gran vino blanco del mundo. Y sabéis que en el vino hay muchos o bastantes grandes vinos tintos, pero muchos menos grandes vinos blancos. Y creo que nosotros hemos sido capaces de llegar a esa altura. Ese traballo pola calidade comeza en campo. Pazo de Señoráns controla na actualidade 20 hectáreas de viñedo e merca uvas a 150 familias da zona. Froitos que supervisan durante toda a campaña para conseguir a materia prima excelente coa que elaborar os seus viños. Na actualidade a produción da adega supera as 300.000 botellas anuais entre as catro marcas que elabora: Sol de Señoráns, Pazo de Señoráns, Pazo de Señoráns Selección de Anada e Pazo de Señoráns Colección 2011. Este último o viño que presentaron na celebración deste aniversario, facendo gala da aposta desta adega pola capacidade de garda dos albariños. En esa idea de tener una gama mayor, de que el mercado tuviera un conocimiento más grande de lo que es el albariño y darle otras posibilidades, este año hemos sacado un nuevo vino que yo creo que todos estáis al tanto, algunos lo conocéis y otros no, que es el Colección 2011. No lo hemos sacado caprichosamente, es vino que nosotros teníamos en la bodega y en verano recibimos muchísimas visitas Se lo dábamos a probar a todo el mundo, porque intentamos hacer catas verticales para intentar a cualquier persona que nos visite, para intentar explicarle lo que es el albariño y las posibilidades que tiene de verdad. Y la verdad es que tanto los entendidos como los no entendidos les gustaba muchísimo y nos lo compraban. Entonces decidimos que era interesante para nosotros, para la zona, para el albariño, meter en el mercado un vino que tuviera esa posibilidad de guardarse, esa posibilidad que fuera el vino de unos años. Para seguir nesta liña de aposta pola evolución no tempo dos albariños, Pazo de Señoráns decidiu este ano ampliar as instalacións da adega coa fin de contar con máis espazo para gardar os seus viños e que críen en botella. Siempre queremos hacer un crecimiento sostenido. Ahora veréis que estamos haciendo obras en la bodega, la estamos ampliando, pero no la estamos ampliando para hacernos mucho más grandes. Nosotros no queremos ser mucho más grandes, queremos dar mejor servicio al mercado, seguir conociendo más nuestra variedad, trabajar por la calidad y tener una capacidad de almacenamiento de nuestro producto para que salga al mercado en el momento en que nosotros consideremos que está óptimo para consumir. E que Marisol Bueno, primeira presidenta do Consello Regulador da Denominación de Orixe en Rías Baixas, sempre defendeu a calidade, xenuidade e potencial da variedade albariño. A DO pode chegar a elaborar viños de gran prestixio a nivel internacional. Base hai, di Bueno, só queda que o sector siga traballando por manterse nas gamas altas do mercado. Tenemos mucho minifundio, unos terrenos muy pequeños, todo es muy caro de hacer, la vendimia es manual, entonces tenemos que conseguir un buen precio para el vino y para eso tienes que trabajar por la calidad, porque en el mundo del vino es un mundo muy competitivo y naturalmente tú tienes que tener una calidad si quieres pedir un precio. Y yo creo que ese trabajo además aquí se puede hacer, porque hay una buena base. El albariño, cuando está bien cultivado, es una variedad maravillosa. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. A cambadesa Esther Daporta fíxose co premio a mellor sumiller nos premios Magnum do viño galego entregados esta semana na Cidade da Cultura de Santiago. Non foi a única nota arousana da gala, un tinto de Rías Baixas foi tamén distinguido como viño revelación o Esteiro 2013 da Adega Salvamar, mentres que o premio Viño Olvidable á traxectoria profesional foi para Miguel Anxo Besada, creador da taberna A Curva de Portonovo. Un cento de alumnos do grao en Gastronomía e Artes Culinarias do Basque Culinary Center estiveron esta semana en Rías Baixas coñecendo a denominación e os seus viños. Percorreron viñedos e unha ducia de adegas situadas nas subzonas do Condado do Tea e o Salnés, así como unha visita a unha batea da man de persoal da denominación de orixe protexida Mexillón de Galicia ou a Lonxa de Cambados. A expedición culminou cun show cooking na adega Lagar de Pintos de Ribadumia, no que os estudantes asistiron a unha mostra de cociña con produtos galegos e viños de Rías Baixas a cargo dos cociñeiros do Grupo 9. A Ruta do Viño Rías Baixas convoca unha nova edición do curso de fotografía dirixido polo fotoxornalista Xurxo Lobato. Desenvolverase os días 13 e 14 de xuño. En el os participantes aprenderán a realizar fotos de paisaxes con visitas a zonas do Rosal. Hai 20 prazas dispoñibles e o custe das sesións é de 70 euros. Máis información na Ruta do Viño Rías Baixas. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Vén formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín. A modo! A miña terra abónoa como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.